Obradoiro segue entre os oito primeiros clasificados, pero cae a sétima praza, cunha súa vitoria máis que Unicaja e o Tenerife. Obradoiro perdeu na cancha do Betis, que non gañara ningún partido esta temporada. A clave estivo nun segundo cuarto desastroso dos galegos. Para entender a derrota do Obradoiro e a primeira victoria da temporada do Betis, hai que falar do segundo cuarto. Do parcial 13-0 co que comezou e o rexistro de 25-5 que deixaron eses 10 minutos. O Obradoiro alcanzou o descanso 21 abaixo e co propósito case utopía de volver para remontar. O primeiro que fixo foi mellorar atrás. A diferenza comezou a minguar. Pechou o terceiro cuarto por baixo dos 10 e no último chegou a situarse a 4 a falta dun minuto. Pero aí, cando máis pican os nervios, aí xurdiu Schild, o home do partido, para anotar unha tripla escalofriante e deixar a victoria na casa. 83-76 para Betis. Bueno, la valoración es sencilla, ¿no? Segundo cuarto fatídico, pues nos condena.